Alternativas e modernos que queren bailar, non ven camiño cando comen MDMA. Na súa vida todos os días son festa, e pola noite perden sempre o sentido. Montan jaleo para sentirse vivos, pero no fondo son solo esclavos do baile. Xente aburrida, non quere nadie. Se ti me miras prendo o lume o after. Xente aburrida, non quere nadie. El muerto al hoyo y el vivo al baile. Así que vai queimar a disco hasta non poder máis. Non dijas que non queres bailar, que aquí non somos da capital. Así que vai queimar a disco hasta non poder máis. Non dijas que non queres bailar, que aquí non somos da capital. A noite espumase a vergonza, que a copa chea pero pidan outra. Uns pais tranquilos dormindo sin saber como seus fillos se comportan. Cas súas pupilas como fachos que miran pra nós. A súa mandíbula atraviesa baila un reggaetón, pero no fondo son solo esclavos do baile. Xente aburrida, non quere nadie. Se ti me miras prendo o lume o after. Xente aburrida, non quere nadie. El muerto al hoyo y el vivo al baile. Así que vai queimar a disco hasta no poder más. No dijas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que vai queimar a disco hasta no poder más. No dijas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que vai queimar a disco hasta no poder más. Non dijas que non queres bailar, que aquí non somos da capital. Así que vai queimar a disco hasta no poder más. Non dijas que non queres bailar, que aquí non somos da capital. Buah, nunca pensei que tocaríamos con escobillas, chaman. En plan acústico. Moi boas, benvidas e benvidos outra vez ao Choco. Estamos nun novo episodio destas Listening Sessions de Músicos do Pobo. E hoxe temos con nós unha banda que é moi xoven, pero que xa leva moitos anos remando. E ademais vemos que sí que teñen unhas señas de identidade moi claras, non? Que son a festa, a provocación e tamén a experiencia de levar casi 10 anos dando o callo nesto da música e facendo o que máis lles gusta, non? Así que, sen máis, eu presento-vos a Chema, a Fran, a Javi e máis Antón. Un aplauso para a Elisexia. Que tal, como estades? Moi ben, un pouco borracho, xa. No, a verdade é que moi contentos, tío. Cada salida do disco estamos moi contentos. Bueno, tiñamos expectativas de que iba a salir ben, pero a verdade é que eu, desde o meu punto de vista, a verdade, bastante mellor do que pensaba. Non sei o resto. Sí, a ver, en general, pois, as expectativas despois do traballo que lle dedicamos, porque creo que, pois, demos un pequeno saltiño de calidad aí co que sacamos desta vez. As expectativas eran boas e a xente, a verdade, pois, está respondendo moi ben. Un pouco faladenos tamén do proceso de composición e como se creou este EP, non? Antes xa tiñades grabado con Chuco, pero non sei se cambiastes algo na forma de proceder e no procedimento todo desta última vez.
Nós, pola nosa parte, non. Pola parte de Chuco, apetecería traballar un pouco máis. Rollo na produción, sí que nos botou unha man ben. Nós levamos unhas ideas que sí que son bastante, que teñamos bastante claras, pero el botounos unha man a dicir tedes que facer isto, podes facer isto, podes facer isto. Joder, por exemplo, a Rincadeira, que é un tema que está no disco, levaba escrito que 2 anos ou así. Rollo, sacamos o anterior disco e xa unha semana despois dixemos, hai que sacar outro, tal, vamos facer un tema. Ao final quedou aí o tema, nunca se fixo nada porque somos uns putos bajos, pero ao final quedou por aí e bueno, o Chuco díxonos que era unha mierda de canción. No, Fran les opina que é unha mierda de canción. Eu son o único que sigue mantendo que eso non tiene que haber salido. Pero sí que é bastante distinta como a tiñamos antes, porque Chuco lle dou unha volta tamén. Ao final sí que nos botou unha man bastante grande na hora de producir. Despois tamén estou vendo, sobre todo que redes sociales que está tendo un mogollón de movimento e demais, en Spotify, en todos lados. Joder, ves que estás facendo unha campaña grande de promoción e demais e que está salindo guai. Como se xaste esa campaña tamén? Ao final, bueno, nós o Instagram sempre o levamos nós, rollo Instagram, tal, Twitter, o que sea, pero ao querer leválo un pouco máis para diante, sí que, por exemplo, ahora traballamos con Carme, que é a de comunicación, así, que sí que nos axuda a meternos en outros temas, como, que sei, por exemplo, outro día fomos a un podcast, eso conseguiu ela, salir na Jalleja, donde sea, eso conseguiu ela sempre, porque ao final é o que dixo sempre, ti tens que centrar en facer os temas, facer concertos, pero se non tens a nadie que te apoie, un grupo, nós antes facíamos, falarlle aos festivales, para que che leven, falarlle a Voz de Galicia, o que sea, para que che saquen, e ao final nunca che fan caso. Entonces, xa, mira, vamos darlle un toque máis profesional, vamos contratar a alguén que nos axude e nós vamos entrarnos en facer cancións, tocar e ao final levar as redes. É que eso o que queren todas as bandas, non? Tamén un pouco deixar de lado ese traballo para centrarse no que che meteu na música, que ao final é ensaiar, compoñer, tocar, sí, e demais, e moitas veces botas máis tempo facendo outras cousas, non? Ao final, en bandas autogestionadas como nós, que, bueno, hasta fai 2 meses facíamos todo, agora facemos un pouquiño menos, pero seguimos facendo todo. Claro. Pois a maioría de todo o tempo que dispós, porque ao final para nós é algo aparte dos nosos traballos e das nosas vidas diarias, o tempo que tes, si o 70% o tes que dedicar á gestión do propio grupo como tal, o tempo que che queda para poder dedicarlle ao que realmente yo habería que dedicar, pois é moi pouco. Entonces, bueno, pouquiño a pouco, pois intentar ir delegando esas responsabilidades noutras persoas que nos queiran ir axudando e colaborando con nós, e nós podernos ir centrando cada vez máis pois nesa parte de composición, de preparar directos, do que realmente debería facer un grupo. E despois outra cousa na que xa levades anos apostando tamén forte, que sobre todo que se está vendo que as bandas xa estamos dando cada vez máis importancia, que é a imaxe, non? Podedes nos falar tamén desa portada, dese singles e demais, de como se xestou esa imaxe, quen a fixo e demais? Bueno, no. A ver se dis ben, En María de la Fuente. Outro día fomos a un podcast e dixen María de la Fuente, pero dixo todos os nombres de muller que se lle ocurriron menos o dela, sabes? No, sí, ao final nós falámoslo de que queríamos facer unhas portadas, ao final aquí en Galicia os grupos tiran por Miguel Duarte, por Mario Feal e por outro máis que son, para nós eran un pouco como todo igual, non? Rollo que está guai, que traballan claro, guai, está pero guai. Sí, pero teñen o seu estilo no mercado, queríades algo claro, novo, non? todo o Ao final mundo ten unha traballamos- imagen moi parecida. Ao final sabes? traballamos con Miguel Duarte e con Mario Feal tamén. Sí, traballamos con sí, eles. por eso. Pero ao final, o último disco que temos é con Mario Feal, pero que miras a portada de Mario Feal, a nosa, miras a de Capital Boscov, miras a dos Rapantes que tuveron o anterior, o de Nibaía, joder, ao final é un estilo, non é igual, pero é un estilo que se nota que é todo parecido. E ao final tiramos por unha chavala que non sei como encontrei, a verdad, pero de Madrid, que non curraba con nadie por aquí, dixemos, vamos tirar por aí, vamos a confiar en ela, tal. Nós, sin ter moita idea, ao final pasou os nosos diseños, molaronos moito,
Ao final, bueno, é un pouco cara, pero Pajas duro, pagas duro, pero Pero merece a pena. o bo traballo hai que pagalo, non, rollo. E depois outra cosa que é cara de carallo son os videoclips. Vos fixestes un videoclip guapo aí, de feito con este mismo tema, non? Co que abristedes. E ademais que penso que está dirixido por Anxo Beiro, que tamén é un veciño daqui de Louro, veciño meu, e que fai uns traballos espectaculares, xa leva varios videoclips en riba e moitos de bandas aquí. Como foi esa produción do videoclip? Pa min, personalmente, o videoclip pareceme barato. Rollo, o que fixo pareceme barato. Rollo, cando yo comenté a eles, vale isto. Buah, mi má, onde coño vas? Non sei que. E dixen, vas a ver que vai traballar o chaval, que vai currar, que saleu barato de todo. Eu xa tiña ganas de traballar con Anxo, bueno, eu comentei a eles que tiña ganas de traballar con Anxo desde fai moito tempo. Ao final, non tiñamos un puto peso nunca, desde que empezamos a tocar, nunca tiñamos a pasta para xuntala, e ao final traballar con Anxo vai todo rodado, ao final el é un genio, como diste, rollo, foi, vamos quedar tal día. Sí, eu corri con el tamén, e a experiencia foi maravillosa, e o tío ten moita inventiva tamén, que ten un estilo moi propio, ademais, e sobre todo creo que é unha persona desas que está máis cómoda e que traballan mellor, como prácticamente todos os artistas, cando lles das rienda suelta. Claro, porque sí. se tes ao músico de turno en riba dicindo que tens que facer o que Claro, non, ao final vas chocar e as cousas van salir ben. Por exemplo, hai moitísimos peixes e moitísimos ollos e moitísimas non sei que nós non entendemos por que era, pero el dixo isto, a iglesia, tal, isto. Ao final tamén, bueno, que a iglesia casi temos un follón, pero a Santa Inquisición casi nos jode, pero bueno, está ben. Ao final, sale de puta madre. Sí, un aplauso aí para a xente do audiovisual tamén, que é moi importante, ó. Igual é o momento de escoitar un pouco tamén a produción propia do disco, escoitar unha das cancións do disco que tamén comentabades antes, que non a todo mundo lle gustaba. Si podemos, escoitamos entón a de Rincadeira. Veña. Son pa que me invitan. Despois non veñan dicindo que a culpa foi miña. Eu solo vim beber unha cerveza ben fría e acabei feito un cristo e ca carteira vacía. As 10 da noite dixestes que era a última. Xa che conozo, non sei a quen que se engañar. Fixose tarde e ainda non te queres marchar. Xa me conozo, esta historia é sempre igual. Se puede pedir, siempre cae otra antes de ir a dormir. La Rincadeira va a tomar mañana para cortar la resaca y volver a empezar. La Rincadeira no se puede pedir, siempre cae otra antes de ir a dormir. La Rincadeira va a tomar mañana para cortar la resaca y volver a empezar. Si ya saben cómo son pa' que me invitan. Despois non veñan dicindo que a culpa foi miña. Eu solo vim beber unha cerveza ben fría e acabei feito un cristo e ca carteira vacía. As 10 da noite dixestes que era a última. Xa che conozo, non sei a quen que se engañar. Fixose tarde e ainda non te queres marchar. Xa me conozo, esta historia é sempre igual. No se puede pedir, siempre cae otra antes de ir a dormir. La Rincadeira va a tomar mañana para cortar la resaca y volver a empezar. La Rincadeira no se puede pedir, siempre cae otra antes de ir a dormir. La Rincadeira va a tomar mañana para cortar la resaca. Que pouco che gusta esa canción, Fran? Non vou dicir nada porque non son objetivo con isto. Pero bueno, eu sí que o noto e notámoslo todo o mundo, non? Que houve unha evolución moi forte, sobre todo estes últimos anos, na vosa música. Pasastes un pouco de facer un punk rock máis
ortodoxo, digamos, a introducir outros elementos, non? Aquí neste EP hai rollos máis funkies, hai rollos máis indies, hai un pouco de todo, incluso sempre coqueteades e hai uns anos tamén con ritmos latinos, que eso gustei moito a Chema, que lo sei yo. Home, que tocar solo tumpa, tutupa. Eso, esas cousas sempre son idea de Chama, eso está claro. Entón, quería... Non me mires, que me parece que me estás botando a mí a culpa do tupa. Entón tamén preguntarvos, non, como se xesta esa evolución que levades estes últimos anos? Vou preguntar ademais a Chema, que non está falando moito hoxe. Eu son moi vergonzoso ao principio. Ao principio. Sabes? Despois sí. No, pero un pouco como sempre viñamos facendo un pouco o tema de eso, punk, estilos así moi pechados, pero ao final sempre vas escoitando máis música, máis grupos, eso todo. Entón, ao final, quiras que no, Antón aporta, Javi aporta, Fran aporta, vamos cada un cas súas ideas e cos seus estilos justos, e ao final intentamos facer un pouquiño de mezcla, pero un pouco na esencia de Lis dese, pero cada un os seus gustos. É que un pouco tamén, eu o que noto é que sempre estivestes desde o principio, como a todos os que, por sorte ou por desgracia, nascemos aquí, bastante ben sellados ao que ven sendo a música de Muros. Entón, eu notaba que sí, que sobre todo nos primeiros singles que se acaba de salir por 2017, 2018 e demais, sí que notaba sí que había unha certa influencia de Tributalina, pero tamén eu notaba progresións de acordes que a veces que me recordaban a Trapos Sucios. Eu sei que todos vivistes esa época e que fostes fans, igual que todos os anos a quinta, que fomos fans de Trapos e tamén de Tributalina. Sin embargo, ahora vese que seguides máis pola estela daquela Tributalina que introduciu o Orjanillo, non? Eso sobre todo desde que deixaron de telo eles, é algo que incorporastes vos e que o fixestes tamén vos e que sigue estando presente pois un pouco nas últimas composicións. Como vedes eso? Como vos influiu a música de Muros? Pois, a ver, ao final... ao final, para calquera chaval da nosa edad, cando no momento da nosa, chamémoslle a adolescencia ou que sea, as bandas que había nese momento petando, entre comillas, en Muros, pois era Trapos e era Tributalina. Entonces, para nós, obviamente, sempre foron unha influencia. A todos nos gustaban as dúas, a todos fomos a conciertos a joderos das dúas, e a hora de compoñer, aínda que non quiras, pois sempre che van a afectar. Non é que quiras facer unha canción que se parece a Tributalina, ni unha canción que se parece a algo de Trapos, pero por detrás está ese estribillo que che sona, que tes ti aí na túa cabeza, e cando faz unha canción nova, pois eso sale aí. Por exemplo, a respecto do que comentas do Orjanillo, que é algo moi peculiar, eu creo, é que sí que poderíamos dicir que chegou a introducir incluso Tributalina así un pouco como novedade e tal. Foi algo que probamos e que sabíamos que no noso estilo iban caixar super ben. Foi algo que probamos xa desde que fomos gravar as primeiras veces, e aínda que realmente non temos a nadie que o toque nunca en directo, nos discos sempre está, porque eu creo que queda genial. É un colchón aí constante por detrás que aporta bastante. Cal foi o punto de inflexión? Aquela canción que o cambiou todo? Porque eu recordo que igual foi Domingo de Resurrección, non? Sí. Foi cando Chuco comprou o Orjanillo e pudemos poñelo no disco. Sí, foi. Sí, básicamente. Foi ese tema. Sí, señor. Falando tamén un pouco de formacións e demais, sí que o que menos tempo leva con Bosco, porque sí que tuvestes moitos cambios de formación e demais, é Antón. E que quería tamén que Antón que nos contara a súa experiencia, como entrastes na banda e demais. Eu nada, ben, cando Halp se cansou destes miserables, pois entre eu. Eu teño máis aguante, tamén me emborracho máis, entón, sabes, sempre axuda. E nada, guai, tío. Moi ben, porque sí que máis ou menos levades moitos anos sendo prácticamente os mismos, e eso é justo velo, porque vimos vos medrar, como quen di, non? E vos vistes vos medrar entre vos, e sobre todo que se ve que sois unha banda que sodes amigos, que sodes colegas, que sí que facedes rollos xuntos máis alá da música, e eso dá justo. Entón non sei se queredes tamén dicirnos algunha cousa máis, mismo con música, se queredes tocar unha canción máis deste disco. Sí. Cal queres tocar, Chema? A que ven agora? A que está preparada, pero vámonos facer sorprendidos. Teño bola que chivar eu. Vale. Speedy Fran. Non está posta esa, mira. Está No, mira, está aí gallego. Pois está malo o cacharro, Javi. É culpa miña, é verdade, É a miña responsabilidade o cacharro. Ese é o cacharro que toca solo.
Bueno, a ver, pero entón Este é cal vai ser, ti? este é o enano do Ai, pianillo galaico. que levamos aos concertos. Ole, pichao. Pero cal vas poñer? Esa? Vale, vale. Vale. Eu iba a facer un Cristo xa. Así. No entiendo cómo cantáis en gallego. Desde un idioma y lo hablan los paletos. Mire señora, eu canto como quero. E a súa filla ven a vernos todos os conciertos. Aún por encima Habláis colajeada, habláis gallego y lo habláis mal, no se entiendo nada. botallos bailes e deixe de estar amargada. Va a decir tonterías, é mellor estar calada. Canta, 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 canta en castellano. Que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 me gallego. Una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Canta, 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 canta en castellano. Que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 me gallego. La jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Seu fillo ás escondidas escoitase os nosos temas e fala en gallejo cando está con seus colegas. Eso no es posible, Mi hijo no es de aldea, no va a perder su tiempo escuchando vuestra mierda. Bueno, que no sabe que ya sabe alguien que cante, ¿no? ¿Cómo es? ay gallego, no soporto tu dialecto, no vas a llegar a nada, sois todos unos paletos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, no vas a llegar a nada, sois todos unos paletos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, no vas a llegar a nada, sois todos unos paletos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, no vas a llegar a nada, eso es cosa de borrego. Canta, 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 canta en castellano. Que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 me gallego. Una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Canta, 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 canta en castellano. Que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 me gallego. Una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Un aplauso para Fanfurriñas, por favor. Un aplauso para las fanfurriñas, por favor. Eu xa sabía. Dixeron antes que non querían cantar, pero a emoción do momento sempre axuda. Como se xeste logo esa colaboración aquí cas fanfurriñas, non? Porque é un pouco a primeira vez que tamén gravades algo, non? Chama, cuéntanos. Un día na casa de Javi, Eso é como ritmos latinos, eso é todo cosa, chama. no, había que facer algo diferente. Entón, bueno, para rememorar un pouco Galanía 2010, falamos con elas, e nada, dixemos así de facer unha parte diferente nunha canción, darlle un toque diferente ao que viñamos facendo e surgeu así. A verdad que non lle damos máis volta. Non, pero está genial que lle dá un toque máis... a verdade é que deberían facelo máis veces, non? Ahora que abriste esa veda, hai vos que chamar máis veces para colaborar. Un aplauso para as fanfurriñas, ó. E agora falando tamén desta canción, parece que ten un significado moi duro, tío, pero moi real tamén. Moi real. Ti que tes un grupo en gallego, Sí, seguro que te preguntaron alguna vez. nunca che dixeron "E por que non haces canciones en castellano que seguro que llegas máis lejos?" E ao contrario tamén me teño preguntado, verdad? O que? Por que non as facedes todas en gallego? Bueno, sí. Borrachos nacionalistas gallegos, claro. Sí. Claro, efectivamente. Pois efectivamente. Entón, como se xesta esta canción? Nasceu por algo en específico ou... Sí, hai unha idea. historia. Sí, esto franchinouse por un comentario que nos puxeron nun videoclip en YouTube de fai 1000 anos. Un tipo puxonos algo en plan falades un pouco peor o gallego e xa nin o falades, unha cousa así.
E aquí Fran chinouse e dixo, bueno, un día vamos a facer unha canción, hasta que Efectivamente, e fixena mentras cortaba xamón no Corte Inglés. Porque veo unha señora e díxome, ai, que riquiño ese dialecto, yo tamén lo respeto mucho. E dixen, de puta madre. Xuntaste esas dúas cousas e... Xuntáronse as dúas cousas, chipeoume a mente e dixen, buah, fuá. Espera, señora. Que Espera, vieja, que vas a flipar. Así que foi todo un pouco, nasceu todo un pouco tamén por esa policía del gallego, non? Que vos viñan a dicir que non podías usar a vosa variedade letal e listo. E, sin embargo, é a vosa maior seña de identidade. É que non foi ninguna persona que fala en castellano, foi un galego falante, nacionalista gallego borracho destes, que comentou esa mierda e dixen, moi ben, sí. Non me deixaron responderlle no momento, pero bueno. Sí, porque no momento é mellor non responder. No. Para un par de horas. Sí, señor. Bueno, pois que dicir que dá justo escoitarvos cantar na vosa lingua, sexa con castelanismos, sexa sin eles, ao final vos cantades como falades no día a día, eso é a vosa autenticidade, tío. Así claro. Que os demais a xente ao final ninguén vai estar contento 100% co que fajades, así que se aturen. Esta é a mellor resposta que podías dar, non? Sí. Tamén un pouco hai un par de semanas fixámoslo con Condución Colérica, tivemos a entrevista con Condución Colérica, tamén falábamos un pouco de como afrontar as críticas, non? Eles que tamén tuveron algunha polémica así chula e tal, eles afrontanse así, facendo unha canción, tío. É listo. Non ten que ser. É o mellor xeito de expresarse, sin duda. Bueno, tamén podemos aproveitar un pouco tamén para volver a falar do pasado, non? Daqueles primeiros proxectos nos que se xestou o que hoxe en día é Lisdexia. Un deles, sobre todo, miro para Chema. Creo que temos unha canción por aí que podemos escoitar, porque a verdade é que a min gustábame moito. Pero si sona Chama ten que sonar Antón tamén aí, Reacción. Non creo. ¡Uau! Fan histórico, tío! Creo que non, Antón xa non estaba, votaron antes. Era Halp. Reprimido por unha porta que nos quere cambiar, recortando na educación, que máis grandes nos fará, conscientes dun autocontrol que pouco lles durará. Advertíronnos de todo, menos do que menos importa. Educación e formación, seguridade e benestar, progreso. Un aplauso para a reacción, joder. A ver, non me poñes esa cara. Isto sonaba guai, tío. Non lle fixo Joder, nin puta gracia. mira de Leiva, coronoscopia, tío. É que sí que iba por aí o rollo, tío. Que sí que... Tal cual, Hostia, pero que sí que sonaba guai, mas foi grabado na Sala Nasme. Aí podemos ver a primeira formación de reacción. Tremendas orellas. Tamén hai foto da segunda, creo, Aí estades, sí. Esa foi a formación que grabou esa canción que escoitamos na Sala Nasmo, non? Creo que sí, sí. Sí, porque ainda aquí non o tiñan claro se fora Antón, se fora Halp, que tamén anda por aí. Foi el. Pouco se fala aquí en ese concierto. Chemiña ligou moitísimo. Hubo asalto ao castillo de Chavalitas, todos a preguntar por Chema. Levei a W de Pedro de Trapos. Hostia, era o secreto de Pedro, tío. Non fallaba. Sí, señor. Temos fotos vosas de cando erades máis rapaces, pero ides flipar, tío.
E máis aí estades todos, Mira, esta de Fanboys de los Suaves é brutal, Estamos, Eu teño esa bandeira aínda, crees? Esto está moi feo, Real trapos sucios, tío. No, de trapos sucios hai un aí abaixo tamén. Trapos non sucios son que preocupar. salen chegando ahora. Mira, aí estades. Ainda estaba Xaquín con Bosco. Na caralla. A guitarra de Sergio, tío. Este é do 2016, creo, Deste aí casi 10 anos, claro. Tiña Chema... Chama aí non estaba que estaba aquí. 10 anos, Pero temos unha chula tamén tú, Chema? Non te preocupes, Momento fanboy total. E despois... Tararo está igual, si, da justo. E despois, máis alá de todo isto, eu recordaba que había un proxecto que fixera algún que outro vídeo. Gasolina E busquei eses vídeos e non os atopei. E dixeronme, están borrados. E dixen, vale, e non sei... Que puñetero miserable. E non sei como, de algún xeito, atopei un enlace e resulta que o enlace ese non estaba borrado, sino que estaba en oculto. E hoxe ímolo ver aquí. Que pasa na costa? Que tremendo perro, tío. Sabes todas. Outra estrella, por favor. E hoxe ímolo Un cubata directamente, xa, para olvidar estes males, tío. Ímolo ver aquí e máis vas nos ter que explicar algunha que outra cousa, Fran? Despacio. Isto vai molar, Eso vai molar. Isto vai me molar moitísimo. Bueno. Espero que non me diades, No, sin ningún problema, sin ningún problema. Perfecto, vamos pouquiño a pouco. Entón podemos ir falando de, por exemplo, cal foi a túa inspiración para facer ese Despaciño? Porque foi un rollo moi Monolius Dop, non? Sí, facerme millonario. Dixestes, Monolius Dop estás facendo de ouro con estas cousas? Fran, Na miña cabeza foi, que? Dime. Fran tuvo unha mala época. Moi mala época. Sí, no, horrible. Deixeme influenciar por Xaquín. Horrible. Veñe canjes amor do Xaquín que non se pode defender. A ver, si giras deixándote influenciar por Xaquín igual hoxe en día, pois estabas vivindo desto como a Xaquín. E non cortando xamón, sabes? A mellor aí a mala influencia non era el. Se non botáramos a Xaquín e contratáramos a Chema, igual estaba Xaquín aquí, Chema nos rapaz, sabes? Claro. Pero sí. Dame che dixo, foron os primeiros temas de Muros que chegaron a 20.000 reproduccións, así de rollo. Sí. É verdade, así que o rollo funcionaba. Así que vamos a ver Sí, vamos, en primicia... palo histórico. Tuvetes que rebuscar para eso, Esto, quedádevos ben co rollo porque tan pronto se vexa, en hora e media alguén o vai borrar. Vai desaparecer. Así que dixen que este trimestre eu iba A mi puta madre. Xa iba sendo hora de empezar. Xa sei que no pasado aprobei sin con nada máis. Pero todo eso vai cambiar. Que coño sei? Pa, estas navidades non me por pensar que no primer trimestre eu non fixen nada. Pero este que ven, iso xa cambiará. Que puta movida, tío. Xa, ahora xa estou empezando a estudiar. Polo menos miro que me vai a entrar. E non deixo todo pa facer mañán. Despaciño, mitad do trimestre eu xa perdín o libro. Vou ter que comprar outro a cantariño. Miña nai vas a probar meu filliño. Despaciño, como moito vanme quedar 4 ou 5. Estou en septiembre a proba se fijo. Mamá prometoche que vou a estudiar. Quero ver ese aprobado ao final do trimestre. Quero sacar un punto 5. Se non papá vai por fino. Quería probar ese examen sin tocar un libro. Eu non quería tocar un libro. E fui sacar un 2,5. Solo pido un aprobado. Profe, non me faz caso, non. Levo tempo intentando, pero non consigo, non. Sabes que cando aprobo meu corazón faime bam, bam. En cambio, cando suspendo a mi parte se me alma. Non teño un aprobado, eu non sei nin a que sabe. Todo ese tocho na cabeza non me cabe. Aprobei a quimio, fun a suspender sociales. Eu xa dixen que o que quería era ser cantante. Cantéis co trillo. A batería do rap band, xa eu te deseo. 4,5.
Pouco se fala que a batería deste tema fixo a Chema, Cortaron a tempo destes lle pena, tío. Estaba xe dando pena e dixo, vamos parar. Nah, temazo, tío. Sí, joder, Bastante mellor que é gallego, Está guapo. Carrincadeira seguro, Bueno, non se acabaron as sorpresas aínda, Oh, Dios O seu sería ter unha sorpresa para Antón. Tranquilo, Antón. Non teño ningunha. Pero teño Teño unha, eu, paso, pero paso, teño que unha para Halp. non me fío. Halp, por favor, pase por caja. Halp. Un aplauso para Halp. Que teño aquí ¡Qué puto paro histórico, a camiseta oficial dos conciertos de Halp. Un aplauso, por favor. A parte de diante ten unha historia tamén, pero non a vou explicar. Eso ti debeste mo tirar nun concierto hai 6 ou 7 anos. Eu xa tiña na casa. E acordei e me tiña na casa. A de Javi continuaba a frase. No, a de Fran continuaba a frase. Doucho para que marques ti, joder. Por eso. Oístes, timbarrantes sempre, Eso había que poñelo no local de Lisdesia. Eso ten que ir por o Museo de Lisdés. Dónala. Antón, tiñas que traer as carrelar. Halp, e terás ti a miña, porque eu non sei onde está. Eu tiña un axojo con esa, con outra frase. Eu teño na armario, Eu non sei onde está. A de Fran continuaba a frase. O gramo de... Eu acababa a frase. Acórdome unha vez que tocamos no mercado de Muros, tío, que nos sacaron moitísimas fotos sospechosas, en plan, que nos iban a mandar a mafia. Eu acórdome dese día, tocamos no mercado e despois fomos ao Cabalo a tomar algo tal con Álvaro e con todos os do Castelo. E díxonos Álvaro, vou sacar unha foto, non sei que, non se vos ve a cara, non se vos ve a cara. Ves a foto, a nosa cara, de frente, por todos lados, e toda a puta camiseta, pois non ves todo. Fran tiña medo a morrer, esas cousas, pero... Pero eso é Todo guai. bonito. Unha boa época, tío. E falando desa boa época tamén, eu recordo vos en festis moi guais, tío, porque xa non usado o Castelo Rocks ou as Agueiras que estuveste o ano pasado tamén, que foi un bolo moi chulo. Pero eu recordo vos Pero eu recordo vos tamén Eu non quero morrer, tío, sabes? Chema, pero esa época xa pasou. Claro, ahora xa están outras movidas. Ahora xa, bueno. Ahora malo será. E máis ahora ainda llas das ti. Sí, vamos falar dos festivales, efectivamente. Entón, vos acordavos aquel bolo que fixerades no Rock in Vila tamén, que eu vira vos ali, tío, estuvera moi guai. De feito, foi o último Rock in Vila. Podes dicir que enterraste de so Rock in Vila. Sí, tío. E justo antes, como todo. Justo antes, el siniestro total. Sí. Enterraste o Rock in Vila e por un ano enterrades tamén a Revolta do Umia, que tocastes na penúltima Revolta do Umia, na penúltima e na antepenúltima. E máis quero falar do concerto do primeiro ano que tocaras na Revolta do Umia, porque foi 2021 e daquela, claro, época COVID, os concertos que se facían eran todo concertos sentados. O que pasa é que ali houve unha especie de experimento. Non sei se houve algún tipo de permiso por parte da Diputación de Pontevedra, non sei como xustificaron, pero eu recordo ver as fotos nas que se vía mitad do público sentado e con mascarilla e despois no outro lado A puta jungla, tío. la jungla, Era unha tío. selva, era un En plan, pouco selva de todo. aquí todo vale. Non sei se despois lle fixeron PCRs a todo o mundo, se era un experimento social e tal. Eso tiña toda pinta de ter permiso. Pero que recordades eso? Porque tuvo que ser Eu recordo eso, o tipo de seguridade no foso. Bueno, era un solo, o sea, Un pa intentando 60 controlar a unha jauría. a mitad da jauría era de Muros, ainda por riba, que estou vendo as fotos eran de Muros. Aquela linterna non daba basto a parpadear, sabes? En plan, Sube a mascarilla, joder. chegou un punto no que se rindeu e dixo, facede o que vos sala dos juegos. E de repente apareceron tres Desapareceu coches da Guardia del- Civil. ¿Sabes? Apareceron tres coches da Guardia Civil. Nos cantando unha canción de Terbutalina que era por favor non chamades a Guardia Civil. Psicólogos de verde. De repente aquel foi un mellor festival. Bueno, top mellores festivales da miña vida, rollo. Viña de estar na época do COVID, aquelo foi en Claro, plan. tuvo que ser un cando subidón de chegamos, adrenalina da joder, hostia, cando tío. chegamos eran alpacas todo e no medio rollo en plan como unha alfombra roja polo medio e ao lado alpacas. Eu, este foso no medio, non, eso é para xente que quera facer pogos tal. Eu, pero xa hai COVID. No, aquí non hai nada, joder. É como se faz un festival na Libia. Quen vai ir a Libia? Rollo, nadie, sabes? Sí, señor. Un festival chulo e tivestes moitos máis tamén. Podes nos dicir un pouco tamén cal foi o concerto máis especial para vos? Cal foi o mellor sala, festival, o que sexa? Tedes algún recordo especial aí, Chema?
Todos unha merda, logo. A Chema non lle gusta ningún. A Chema gusta as carrilonas deste. Eu creo que desde que estou eu, polo menos un dos que a menos sei se o máis, pero o que teño así en mente é o que tocamos en Lugo no Rumboia. Porque sonou guai, tocamos ben tamén por unha vez, sabes, que sempre queda O Rumboia foi espectacular. Moitísima peña, un festón increíble. Eso foi unha animalada, eu aí sí que pasei O guai. Rumboia estuvo moi guai, a mí molome tamén o... O Bregasón igual, non? Estuve tamén. Que están aí medio irmandados os dous festivales, non? Sí. E molome tamén... Bueno, molarome as primeiras... As dúas primeiras Moons molarome moito, tío. As salas, as dúas primeiras Sala Moon. A terceira xa non tanto, porque o tipo son gilipollas que flipas, pero as dúas primeiras estuveron guapas. E de feito ides tocar prontiño na Sonar, non? Sí. Que día tedes para facer un pouco de spoiler, que a xente vai comprando entradas, que quedan poucas, polo que me dixeron, non? Quedan só tres. Correde. 300. 300, 650 ventas. Ben as vendedes, home, joder, foi o concerto do ano pasado que tampouco non estabades presentando nada específico demais. Ali había máis de 100 personas, joder. Sí, non é tan fácil metelas. 120 Algo, sí, no, a ver. Casi por aí. Eu confío en vender, ben, está indo bastante guai, as da promoción venderonse en, non sei, en 5 minutos, rollo. Sí. E nada, o 9 de maio estamos aí na Sala Sonar presentando o disco, bueno, con un grupo invitado que aínda non saleu, que vai ser o Brad Santifa. Sí, aquí podemos decir que cando... Así de spoiler e tal. Non sei se conocedes a Brad Santifa, son dúas chavalas que a mí molanme moito e creo que fan un rollo bastante guai. Nada, joder, chavalas. Chema puxo a mesma cara. Cando dixemos, Chema tamén. Unha entrada menos. E as chavalas, tío, pois colleron un avión desde Barcelona para ir a tocar, Gratis, porque non llevamos a pagar. Pero como saben. Se sale ben. Pero sabe, non é? Sí, sabe. Se sale ben, 50 eurinhos de puta madre. Sí, vamos a tocar de puta madre. Vos sabedes que non ides a cobrar, non? Da igual. Vale. Pero sí, supoño Mais ben que que vai digas. salir ben o tema e tal. E despois vamos para a Cofradía tamén, A Vilanova. a Vilanova, e temos aí uns cuantos festivales que ainda non saliron. O Fener Rock é o único confirmado. E nada, uns cuantos máis por aí. Joder, pois pinta moi ben, un aplauso que están petando, joder. E sin manager. E despois vos nos vosos directos tamén sempre traedes algún elemento, non, para xogar ca xente. E o último que vos vin Sale moi foi mal un crocodilo un pouco tuneado, Coco, tío. que non sei como lle chamabades, pero estaba tuneado, moi tuneado. Tuneado, sí, tío. Pero sabes que ese Ese cocodrilo... cocodrilo tuneámoslo Ten cando historia, íamos ir a É que eso vos iba a preguntar aquel 2019 que se cancelou. Sí, aí hai moitas movidas. Aí había frases tamén Claro, de quedaron Carlos. frases antiguas. Pero as frases eran viñan de 2019 ou puxastelas despois? Ese cocodrilo rescatei no fallado. Dixen, este cocodrilo ten que seguir aí. É que debe seguir en Lariño, eu vino aí atrás, o que pasa que non me acordei de ir por ali a ver se o recuperaba e traelo aquí, pero era mellor que non o trouxera, verdad? No, verdad, había moitas movidas chungas, tío. Non vai ser que pase o mismo que pasou nas Agueiras co cocodrilo, tío. Fua, Casi metes matamos un hostión. chaval ali no medio do festival. Pero perro hostión, chaval. Pensei que se mataba. No, matouse. Eu escoitei no desde arriba, es que ¡plá! Ese sonido seco de caer de cabeza ali e dixen, Un saludo para Muriel, a ver si se vivo. Pero sí, tío, esas frases son de, no sé, foi en 2019. Cando foi, íbamos ir. Sí, era cando se cancelou foi o do 2019, sí. Pois sí, ese cocodrilo pintou no Antón todo sin estar no grupo. Sin estar no grupo, claro. a verdade. E pintou no todo, o retrato de Matías, de Rapante, o tío de Juan de Erasmo, todo o rollo. E reconoséstelo, verdad? Como non. Buah. Entón, que máis anécdotas? Tedes algunha anécdota así chula de algún concierto que recordedes con cariño ou con pouco cariño? Máis saladas Carrilanas Esteiro. Que sí. Non queres sacar ese tema, Hugo? Ese tema está No, moi- eu non tiña planeado sacalo, Vetáronos pa toda a vida, yo. Si queredes sacado, No, o sea, está todo ben agora, ahora sodes amigos, non? Éramos amigos e volvemos a non ser amigos. Estamos vetados de novo, tío, unha movida, tío, sabes, rollo. Pero todo ben, nos respetamos Esteiro, nos respetamos o BNG, respetamos a todo o mundo, tío, rollo. Comunicados aparte, a tope con todo. Rollo, sabes.
A tope con IA, a tope con todo Dios, tío. Aquí todos somos amigos. Todo. Hoxe, E bueno, hoxe iba a vir con a camiseta das carrelanas de Esteiro, pero berraronme ao final. porque Javi sigue tendo feo, chaval. para faltar ao respeto un pouco, pero ao final... Eu sou o único que intenta poñer un pouco de cordura. Pero... Hasta que lle toquen un pouco os guaos. Cando lle toquen un pouco os guaos, Xa diga, non falta moito para que lle toquen un pouco os guaos. Bueno, Solta os cans, sabes? o que sabedes ahora é que si volvedes a tocar nas carrilanas de Esteiro, no backstage solo vai haber agua. Tranquilo que non vamos volver a tocar nas carreras. Non vai pasar eso. Non ten pinta, pero bueno. Joder, esto me sintiendo mal. Archivo caro llevan, Bueno, non sei se queredes escoitar outra canción do disco que xa falamos antes dela, máis que ben perfecta aquí para o tema, non? É a de Borrachos Nacionalistas Gallegos. Efectivamente, ven de puta madre. Pon o tema. Che poden multar. Sales a banda a ver se podes lijar, contando as chavalas que botas a sumar. Deixaste ver por todos los festivales, preguntanche por grupos en Callejo y no sabes. En Santiago vas de hippie y sabes o que é unha rave. Non bebes calimocho, ti solo bebes Black Label. Califa baby, poder popular, non sintes o que gritas pero soltar igual. Toda la vida botando a la gaviota, pero para follar he botado al Venega. Califa baby, poder popular, non sintes o que gritas pero soltar igual. Toda la vida botando a la gaviota, pero para follar he botado al Venega. Ese aplauso. Un aplauso para Halp, borracho nacionalista gallego. A min esta canción recórdame aquela que tiñamos no Lisdop de Batabatunga, non? Que tiña unha frase que dicía, vou a ler porque senón non me acordo. E que dicía, falas gallego pero usas castelán para falar os nenos e tamén para lijar. E esta fala do contrario, non? Do tío, postureo contrario, que é algo que era impensable hai anos, pero como que sí. Hai borrachos nacionalistas gallegos, hai postureo nacionalista, hai postureo hippie, tío. Tío, as fillas de Casabra falan castellano. Claro, que ti ahora vas a un Revenidas e ves moita xente que hai uns anos nunca imaginarías nun festival así de música máis trompetera, digamos. Eli están, tío. Castelo trompetero. Estou seguro que che pasou de ir ao Avante, xa solo ao Avante, Tamén, nano, e que e ver eso. Pero estou segurísimo. E ver xente con pulseritas de España que volve a semana seguinte xa non ten pulserita de España, non? Entón supoño que virá un pouco de aí, pero tamén hai algunha cousa específica por detrás para que el fixeres esta canción ou que? Moi ben, vacilar un pouco. Sí. Non nada en concreto, sino, por exemplo, en todo no anterior EP estaba a canción que, bueno, fixo Javi basicamente porque lle encanta. Barricola, meu. A de Barricola, meténdose e tal. En plan, sempre hai unha canción que é como moi A idea era vacilona. faltar ao respeto. Sí, tío. Sempre A se min, ten- o sea, Fixome unha canción a mí mismo, joder. eu fixome a mí, borracho nacionalista gallego, tío, sabes? Claro, pero quero dicir, esa canción surge a partir de A partir de fillas que, a partir de que Casandra fastes falan en castellano, a tío. partir de que fastes nas listas, diso. Eso é unha As fillas de cuesta, Casandra cuesta. falan en castellano, tío. Eso é verdade. E cantan en gallego. Estábamos ti máis eu, creo, tío. Ah, non digáis nada. Ah. Sí, estábamos ti máis eu e dixe, hostia, cando bebes cubatas o gallego escapase un pouco. Xuxo, non digas nada. Claro, Rebelión de Infarmundo fala en castellano tamén, tío. Está feo, está feo. Eso non mola, tío. A ver, sabemos que ser neofalante que é difícil, pero Non mola, tío. Non hai mola, moita xente que o é de verdade. Despois hai xente que o é por postureo. Eso é así. É que cambias a tocar en castellano. Cantas en castellano e cambias o gallego para ver se chupas subvencións tamén. Sí, é así. É así. E fixen un pouco pensando en Hal tamén.
Así que fichou o Manu Santero, dixen, voy a facer un pouco. Jal, te quero. Desde aquí, hasta la barra, con el corazón. Eu tamén, cabrón. É que eu tamén, que te dije, Antón, vou a Madrid e falo en gallego, tío, non me sale falar castellano. En plan, non sei se viste Fundi intérprete, Hubo unha colaboración así con Spotify e tal que nos subiron. Non sei se viste o vídeo de Fran falando, pero solo dá con ver eso. moitísimo Que pasa Spotify? Aquí Fran de Lisde. Buah, eso é increíble, Non fun capaz de escutar o vídeo, tío. E despois, a parte deste EP que acabas de sacar, máis ou menos todos os vídeos de ter outras bandas e demais, outros proxectos, vemos a Capital Boscoff, vemos a Archivo Xunto, e tamén vemos a Cita Doble, non, Fran? Que non sabemos se é máis Antón, se seguires aí... Está enterrado. É que somos, Eso está enterrado. É que somos bajos, tío. Non somos bajos. Fichamos por un manager que é un pouco fascista e dixemos, paso de movidas. Tamén lle deixamos un pufo. Si, fuleamos 600 pavos e fómonos e non dixemos nada, tío. Tiñamos un contrato hasta ahora, hasta agosto. Agora faise un pouquiño violento falar e dixe, bueno, vamos tocar por aí. O sea, nós seguimos currando, temos temas, pero non os podemos sacar hasta que o fascista nos abandone. No, básicamente hasta que caduque aí o contrato e xa está. Sí, non máis, agora se entramos, ahora sí, rollo, despois de sacar o disco con Cita Doble, sí que foi en plan, veña, vamos a entrarnos un pouco en Lisdesia, vamos a facer o disco de Lisdesia, vamos a darlle caña, se sale ben, seguimos con Lisdesia, non mandamos a tomar por culo a Cita Doble. Por ahora está salindo ben Lisdesia, vamos a tope con Lisdesia. A ver, é que ao final entre traballar un grupo e beber, así non che dá tempo a ter moitas movidas. Cita Doble era un pouco para flexear, para lijar un pouco, pero xa quedou atrás a movida, sabes? Bueno, Chema xa lijaba con reacción, así que... Flipas a tope. Con Lisdesia. Con Lisdesia que eu sepa, non. Con Lisdesia non lija nadie. No, tío. Claro. Lija máis chuco na te... Bueno, falabades logo da figura do manager, vemos que si que hai puta mierda. Podemos por eso, falar de outra que- cousa, tío. A puta mierda. Queredes falar de outra cousa? No, veña, No, figura do manager. Manager. No, bello. Vos que ahora estades en proceso de... Supuestamente, o noso manager é Ángel de Caridad, tío. Pouco se falou deso. Supuestamente. Sí, sí. Eso está muy poco comentado. No tío. sé si lo No sé sabes, si Ángel pero... lo sabía, Tranquilo, que Nos tiñamos un nos manager de tampouco cero hasta que sabíamos. se enteraron que eras o noso antigo manager, tío. Cando se enteraron que eras o noso antigo manager, botáronos en 3 semanas, tío, non fixamos nada máis, tío. Falamos de manager, dallo manager. Veña. Vamos a dar, non, porque vos estades nun punto Se de... quer falar Jal do manager tamén pode, que lle tan ganas, creo. Vos tamén estades nese punto de delegar, non? Vemos moitas bandas que imos intentando topar alguén que polo menos que se encargue desa parte de darlle o coñazo aos festivais, intentar conseguir cousas, nós centrarnos no que nos temos que centrar. Vos vedes que é unha figura esencial, que é necesaria, que axuda, que non axuda, que pon pedras no camiño, que leva a vosa experiencia neso? Sí, axuda moito. A ver, esencial. Sí que é. Un momento, déixame falar, joder. No quiero, esta es una lista de gracia. Sí, a ver, é unha figura moi importante. Hasta ahora sobrevivimos sin ela. Obviamente, malamente. O paso que che pode dar ter unha persona con contactos que che consiga certas cousas, estamos todos de acordo en que vai ser positivo para a banda. Ou negativo, non. O feito de vivir, o feito de estar sin manager, que podes facer o que che sala dos putos huevos. Que tamén é relativamente importante. Ahora, si queres progresar, chegar e ter máis alcance, chegar a certos sitios, obviamente convírtese nun imprescindible. Sí, é que- Eu chamolle un mal necesario, pero É que chegas a un punto en que como que tocas teito, sabes? Que ti solo para seguir subindo de aí estás como moi limitado. E iso sempre axuda moito. Sempre vai haber certos sitios os que nunca vas a poder entrar. Refírome, por exemplo, non sei, algún festival Oso que do tal, Mar. pero ese tamén igual, refírome, pero imagínate, Revenidas. un Revenidas, que a mí sería o festival que máis ilusión me faría tocar na miña puta vida. Vamos E ir, sei claro, perfectamente vamos que, ir, tranquilo. o sea, creo que sin eso nunca conseguirías entrar Sí, aí que vamos porque, ir, vamos bueno, pues por como traballan ou polo que sea, pero ese tipo de cousas que tamén, despois por outra parte, tamén che saca un traballo de puta madre, que é ter que andar, bueno, buscando por aí tal, mendigando como quen di, joder, é algo moi importante. Pero dásenos genial, tío. Mendigar, En xa, Gmail, chupar tío, pollas, eu hasta que empecé con Lisdesia, a copia de carbón oculta, tío.
É increíble que tipos todos os, sabes, todos os festivales O spam. mandas un mensajiño, respondenche 2 e tocas en 2, tío. A estadística non falla. A estadística falla moitísimo. Fala a 30 e respondenche 0. Pero sí, o sea, ao final o manager para mí sí que é importante, tío. Que sea un bon Mais, manager. eu, por exemplo, vexo un pouco que ven da man do que falábamos antes tamén do de comunicación e tal. Sacarte pesos de encima. Sí. Olvidarte de comerte máis movidas das que te tens que comer, que xa son suficientes. Joder. É o que di Javi. O sea, creo que aporta máis. O sea, creo que che quita, como entre comillas, libertades, pero que aporta moito máis do que tal. Pero ten que ser un bon manager. Pero ten que ser un bon manager, non pode andar con chiquitadas de... Non pode ter 5 grupos e ofrecer 4, non pode, non pode. Eso non pode facer. Está feísimo eso, Cago en la puta. Por eso non temos manager xa. Xa o teredes cando queirades, Só cara. tuvamos e pasamos de puto rollo. Bueno, No, e agora podemos facer a de Ángel, si queres. e jodemos o outro, Si queres volver, si queres volver... Dalle aí, vamos a joder o outro, va. E despois, como vedes o momento que está vivindo a música de Muros, non? Porque, por exemplo, tedes unha xente que máis ou menos é da vosa quinta, que tamén tedes tocado con eles, e máis que son de Rápanse, que están aí nun punto álxido. Vos vedes que eso tamén pode axudar a que o resto do grupo se tiren para diante? Odiamos os rapan. É broma. No, ao final... A mí molame moito o rollo do rap, eu falei no sempre con Antón, tío, rollo que sí, que hai que está aí o manager, que a partir de que tuveron manager sempre foron para arriba, tal, pero é que sin traballo, sin esforzo, tío, non chegas ao están, tío. Mais foi Peña que arriesgou todo, o sea. Claro, tío, Empezou a irlle ben e dixo, bueno, Sí, pues, sí, mira, eles puderon facelo deixamos os traballos, e fixeron a tope, sí. botámoslle huevos e dedicámonos a isto. Hostia, trabállalo todos os días e tal, conseguirono polo seu traballo tamén, sabes? Non é só que teñan aí un manager. Claro, que ese é o xeito de poder sacar máis ou menos un disco ano, facer X fechas e todos os compromisos cantos che poñen diante poder facelos. Tamén xa xojaron, sabes? Que Mas pode pillaron sí, sí, salir mal, pero, completo. joder, Pillaron un momento de completamente. puta madre, tío, cando se desfixo no Medes Carmiña, colleron el rollo e a tomar por culo. Como nós, con Terbutalina, básicamente. Por eso sacamos o disco ahora e non antes. Esperamos a que se desfixera Terbutalina, que nas agieras dixonos Miki, vamos desfacer Terbutalina, e dixen, é o momento de sacar o disco. Era o momento perfecto. E dixemos, disco ahora mismo, ya. De feito, falamos ya a Miki para facer un tema, nunca nos respondeu. Sí, sí que respondeu, pero... Sí, dixo que non. Tiñas que falar a Brais para que tocara o organillo en Xa, directo. tío, xa, eu quería falar a Samuel, tío. De feito, falamos ya a Samuel para o tema de publicidade. Cobrábamos casi 100.000 pavos e dixemos, no, olvídate. Pero sí, tío, nós con Terbutalina muerte sempre, Non vedas que a miña nada, que ven polo cu. E despois tamén como vedes a nova fornada, non? Porque sí que hai xente que está empezando máis ou menos cas edades que empezastes vos, temos a de Universe, os Balallos e demais. Dá esperanzas para o futuro ou... Sí. Sí. No, sí. O sea, sí, tío. O sea, non dixen sí por no, sí, sí, sí. O sea, eu creo que o que dixes antes, o punto no que está ahora mismo Muros, que vas por aí dis de, en plan, outro día, por exemplo, a entrevista que tuemos, tal, o tipo dixenos, mima, rollo, que coño pasa en Muros, por que sodes tantos facendo música? Como que daría un pouco tamén de pena que agora parara, ¿no? El rollo, ahora que estamos con esta tendencia que se fan precisamente todas estas movidas, daría un pouco de pena que se cortara de repente. É que en realidad pode parecer que se cortou un pouco, pero non é verdade, o que pasa é que se está facendo outros estilos. Claro, E vos estádelo vivindo porque estades participando deles, non? No Velouro, tío. está Pero creo que petando creo ahora, que sí que bueno. baixou un pouco a densidade. Eu creo que éramos máis É que éramos moitos, tío. Nós cando tiñamos Máis, tío, pero... cando non é tiñamos esto. 15, 16, 17, na sala Nasmo éramos unha plaja, había 16 grupos para ensaiar. Claro, pero non todos petaban, tío. E nós somos E ahora, relativamente dos xóvenes, ahora pero... todos os que fan algo, máis ou menos petan, no, tío. Joder, Sí, Martín... porque mellor hai está un pouco achandado todo, porque tamén porque están facendo as cousas ben, están facendo cousas que están facendo guai. lle interesan a xente, tío. Si hai mercado en ritmos máis traperos ou latineo e tal, joder, están facendo moi ben, tanto Xampais, Novelouro, como un lote deles máis, Pero que que eu xa me perdo porque Que non se suban a pola, Claro. Ahora temos manager e claro, non? o importante é non fliparse, como O dixía el importante Jun, non ir pesteiro, meu, eso é importante. Como dicía Migi, o importante é non ser un gilipollas. Claro, tío, eso é un Joder, pues o que queres, pero mentre non seas Eso que dixo Miguel iba por nós, tío.
Pero sí, a tope, a tope. Eu son un fiel seguidor e apostador dos barallos, tío. Eu quería leválos a zonas, pero non me deixaron. Claro. Eu quería tamén, Sí? Foi Quería, Javi. O que non quería era Javi. Que me estás botando a culpa a mí ahora, Gio? Sí, de frenar a carreira dos chavales, tío. Joder, quixo joder os chavales. Tío, nos queríamos leválo, dixeron. E dixo Javi, no, tío, que non van vender unha entrada. É broma isto, noche. Pero sí que son chavales e non íbamos levar ao mundo, ao mal mundo, sabes? Sí, igual non somos a mellor influencia para eses chavales, tío. A mí jodeume Migui no Rock en Vila, tío. Mira ahora. Bueno, non sei se queredes que fagamos un xogo, Bueno, pero vou facer un xogo, vou facer preguntas que non van ser tan enrevesadas como os que me dixestes que vos fixeran no podcast de Yes Mañana. a ver, non eran tan enrevesadas. Para min, podía ser o peor. Moito peor. Claro, O sea, o tipo pero conteuno como que iba a ser unha locura. A ver, a pregunta de quen claro, sería o que se unha follara locura- un animal estaba chunga. unha locura. Estaba moi chunga, tío. Unha locura non eran só as preguntas, máis ben unha locura era as potenciales respuestas. Claro, Que ese sería o problema, non? Un saludo para Chinito. Chinito! Mauro, pero pregunta a doer, a facer daño. Pois mira, hoxe iba a portar moi ben, tío. Joder, puta mierda, tío. Si, iba a portar mellor que outros días, pero vou facer primeiro vou facer as políticamente correctas. Vale, veña. Entón, antes que falaba de que Migui, que o chamades para colaborar e demais, pois vou facer unha pregunta. Con que artista vos gustaría colaborar? Con Bad Bunny. No, precisamente creo que pola historia do grupo co que nos dixo que no. Sí? Rollo, molaba que flipas, tío. Porque ao final empezamos como Porque é do todo eso de rollo, referencia. Por decirlo así, pero... ¿Qué ibas a decir? No, podes dicilo ahora porque che vou preguntar o mismo, pero ao revés. Vamos de Capital Boscov, tío. Eu creo que empeja de puta madre. Cale ao revés. Ao revés é, con que artista nunca colaborarías? Dilo, Fran, te odio. Digo, tío, Fran. Non sei de quen estás falando. Ah, bueno, no, home, no. No, dilo. No, pero eso está... Non sei de quen estás falando, tío. Eu sí que o sei. De Juan, con Xanma. Por dicir a Giga, non por nada. Non se me viña a cabeza. No. Justifica tu respuesta. Claro. Porque eu cantaría con Samuel, non con Xanma. Xa está, non pasa nada, tío. A ver, igual simplemente tamén é porque hai cancións no último EP que parecense un pouquiño hora de rapas tamén. Veña, Quero dicir, me lo tomar por culo. Hai Chega, algo aí, Mauro. hai algún cori- Sale Chema, A ver, hai algún corito. Veña, A ver. veña, eso foi cosa de chuco, yo. que o fans leve existindo e o disco Sí, non inventaron eles, nos no. anos 70 Non te levo inventaron unha eles. copia de reacción Igualmente. por favor Reacción a copia de Now e todo é así. Efectivamente. É o ciclo- Sucesivamente, é o ciclo da vida, Terbutalina tío. unha copia de Sinestro Total, Listesia unha copia de Terbutalina e unha copia de Listesia, que son os barallos, supoño, non sei. Todo está inventado. Ahora tamén pregunta políticamente correcta. Máximo referente musical. Máis alá dos que falamos de aquí e demais, algunha banda que digades individualmente ou que vos enchera todo xunto. Depende moito de cada un de nós, Por eso, ainda que sexa Son individualmente. bastante diversos. Bad Bunny. Non sei, tío, é que... Claro, é que este non hai por onde collelo, por exemplo, sabes? Bad Bunny. Bad Bunny, sabes? Non sei. É que eu iba a dicir Migui de Terbutalina tamén, rollo. Joder. Que sí, que eu chupo ya Migui. Rollo, xa sei, eu quero ser Migui, non pasa nada. Dixo-mo Migui, sabes? Así. Ah, é verdade. Quero dicir. Sabes que No, non quero pero, ser? no, veña, dai, referente aí, veña. Mima, é que eu non sei, tío. É que eu escoito moi de todo, sabes? Teño un algoritmo de Spotify un pouco esquizofrénico. Sabes, tanto che paso rock, a metal, a reggaetón, así todo nos mismos 10 minutos. Pero referente así, non sei, tío. Walls. Bueno, saltamos entón vou eu. Dale, Javi. No, para mí un referente, por exemplo, é Berry, pero si te paras a buscar as referencias entre Berry e Listesia non hai ninguna. Bueno. Pero ao final cada un aquí é un giso que flipas e cada un empeza a mezclar as súas movidas aí e listo. é que eu dixo que dixo vai estar mal entonces sabes non Kurt Cobain, tío. a mí Nati Peluso tío é un Nati Peluso tío Bad Yal, tío.
Está ben, respetable. Para adiante, O de Fran tío. e Dani Espera, que ahora Fernández veñen as con referencias de Dani Fran, Aí ven. Martín. Dani Martín, A ver, Fran, Leiva. cal é o teu máximo referente na música, tío? Cal é o teu máximo referente na música? Non ten por que ser Fran, de por estaba aquí. esperando tal. todo o podcast para que chegara esta pregunta. A ver, Fran, que che gusta a ti? A ver. Leiva. No, pero escoitei Antón dicir que o seu algoritmo está estropeado. O meu tamén está bastante estropeado. Que estropeado, que só Que se non me- escoita non me- Leiva, Beto está morto, despois son eu, Chema, despois son eu. estás te describindo, Chema. No, despois son eu. Estás falando de ti. No, a ver, Di unha persona. en plan, escoito moitas movidas. Por exemplo, creo que todos escoitamos música totalmente diferente. Creo que eso ao final é o que conflúe no que acaban sendo as nosas cancións. Chama queixase do tupato todo o tempo. Javi quere facer un rollo máis punky e ao final acaba todo en unha cousa intermedia, digamos. Por exemplo, escoito cousas como se escoita Javi estilo Kid Capichi e movidas así. Escoito movidas como se escoita Chema estilo Leiva. Que ben che refiro- quedou para escaquearte da pregunta, tío. No, estou respondendo. Dixo, en plan, en ese punto ando polo medio, rollo, depende do día, pero que sei, para mí algo que me encanta, por exemplo, ahora mismo é Carolina Durante. Vólveme loco. Alba ríese, porque o falamos 30 veces pola canción de Speedy Friend. Que se iba a chamar Carolina Durán. Que se iba a chamar Carolina Durante. No, pero por ejemplo, en plan, o sea, o que quero dicir é eso, que Pero como todos, se tiene que todos chamar? temos estilos Cucaracha moi sexy. diferentes, porque despois está Fran, que, bueno, é moita jallejada dentro tamén, obviamente. Despois está Fran, que escoita cousas Brad Santifa. sin pés nin cabeza. Entonces é todo un pouco como difícil de marcar un referente para todos, digamos. Sí, pero ainda así individualmente é a cotelera que deriva neste pé no que é a Lisdex hoxe en día, non? Na jungla. Na jungla, justo, na Efectivamente, jungla. que vamos a escoitar seguramente para o Peche. non fai falta. Sí, home, sí. É un palo Que está histórico. que está chula. Esa canción ten moita referencia. Que non fai A falta historia ese de muros. temazo, tío. Queríamos facer outra pregunta tamén que esta a min personalmente pareceme difícil. Pode levar tamén a que discutades un pouco porque sobre todo se alguén di que a súa canción preferida é Rincadeira, Fran vaise cabrear e cousas por estilo. No, Javi dio todo o tempo. Entón queríamos preguntar cal é a vosa canción preferida de Lisdexia. De Lisdesia. De todo o rollo de Lisdex. Pa aquí pa allá, yo. Pijo flauta. Pijo flauta. Pa mí pa aquí pa allá, de verdad. Vale, vale. Pois menos mal que odiades, me cago en Dios. Eu non a odio, pero pa aquí pa allá, pa min... Pa Sí, Jalpa aquí tamén pode votar, que... Pa min, pa aquí pa allá, tío, marcou un antes e un despois, tío. A ver, chama. Eu vai gallego. Porque a fixen eu. Claro que sí, claro que sí, Chema, claro que Chema. fixas ti, tío. A parte do medio fixen eu. Que Aparte- aquí- Chema, Morín non aparte do está- medio fixeron as fanfurriñas, xa para empezar. Non A sei, ver. tío. Eu igual diría Domingo de Resurrección. Palo histórico tamén. Entre Javi. Mañán, No, literalmente. para mí sigue siendo borrachos nacionalistas gallegos. O sea, para mí é o mellor. Porque reparte un pouco e tal. Pim pam. É que son mola, tío. E agora ven a pregunta máis difícil aínda. E a que menos? Pois o resto. O resto a merda. As que non fixen eu son a Teño merda. varias, tío. Basta. Calquera do primer disco. Eso de As que borramos de Spotify poderían ser as peores. Sí, no, basta é unha mierda absoluta. Basta é Os días de verán, esa, Hai nos peores. Os días de verán Sí, ese é peor. Sí. Se che paso limpo, ala aí. Está en oculto desde fai 30 anos. Pero tamén un pouco responden ao que era desde naquel momento, joder. Sí, claro, claro. Unha mierda. Por algo sen pesa. Unha mierda non, home, pero quero dicir, eras para empezar, eras moi xóvenes, joder. Te lo digo en unha palabra, mierda. Te lo digo en dos, puta mierda. Sí. Pero non lle jardas ni un pouco de cariño a aquelas primeiras cancións, nin un pouco de... Eu sí. Claro, nada, joder. Un pouco sí. os días de verán, cero. Sí. O primer disco teño un pouco de cariño a táctica diplomática, así, sí, man, terroristas. Pero días de verán, chungo de verdad, aparte ten un videoclip horrible, mierda, histórica. Porque eso fixémolo así un día de quentada correndo para presentarnos a un concurso de mítico destes que había na Jalleja de A canción do verán. E obviamente non pode salir ben. Y obviamente nos ganamos. Como nada en esta vida, tío. E despois... Os Martín Cladas vamos a ganar, tío. Bueno, Vamos bueno. vos ganar a vos. E delo intentar. En que Aos teus dos putos grupos, a Batosai e a de Leiva vamos follar durísimo. Pero a vos deixan vos entrar na categoría de rock, logo. De punk. Ah. Porque a mí De punk tamén. Punk rock. No, pero aí teño unha queixa, Es o dos Martin Codas é un pouco... Hai A mafia, mafia. Hai un mezcladillo aí de movidas, tío. Pero que Sí, sala ademais- despois de que salen os nominados. Mafia, mafia. Critícanselle varias cousas, non? Porque tamén como que teñen varias normas non escritas, como que
a banda que ten que ganar, ten que ser unha banda que saque un disco, non se pode ganar 2 anos ou 3 seguidos, entón claro, hai peña como Bayouca, que Ganaría, joder. que tería que ganar sempre, pero que non se presenta xa porque sabe que mellor gana outro e queda horrible de cara á galería, non? É que os rapantes non granaron un puto martingadas, tío. Eso é Eso chungo. é verdad. O ano pasado sí que é A verdad. ver, Eso é chungo. tamén é chungo mirar o rollo e categoría de emergentes Carlangas. Claro. Es que leva emergente desde o 93. É que o ano pasado entrabas en emergentes e dixías Carlangas, grande amor. Que cojones dices que grande emergente? Tocando yo? 30 anos e Que levas jodendo farla para nos escenarios 30 anos? Si eles son emergentes, que carallo somos nós? Isto corto, Non? Claro, ese é o rollo. Entón, a ver, pero, bueno, ha de ser unha ceremonia chula e con suerte, si hai suerte, ainda coincidimos varios aquí. Sí, a ver. Que non creo, que non, Finalistas che. que non creo. Vamos ali, colles a tranca, O que molaría tal, e fora. é ser finalistas, ir ali, coller o viño e marchar. Coller o viño e marchar, efectivamente. Sí, porque ganar e dar o discurso casi que non, porque... Eso, quitas un problema de encima. Efectivamente. Despois vos tamén tedes experiencia neso de ganar concursos, non? Porque ganar é aquel do Rock in Vila e demais. E ningún máis, non? E ningún máis, non sei, por eso preguntaba, non? Porque ahora que sacar ese tema, por eso preguntaba. Bueno, tocounos un sorteo en Instagram dun videoclip Ah, É verdad. É verdad. de Pedro Galván. O noso primeiro videoclip foi feito con Pedro, Sí, sí. que traballades vos. Sí, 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 sí. Foi un sorteo, estuvo de puta. acordo, que era un rollo da Deputación da Coruña ou algo así, ou como era? Non me acordo. Ou da Xunta, de que era o rollo? No, un sorteo de Instagram, tío. No, o da Deputación foi outro que Ah, o da fixemos, Deputación fora outro. Barricón. Ah, vale. Ah, o das Torres do Allo. Sí, correcto. Pero si o de Pedro non sei moi ben como foi. Vale. Entón, vamos facer outra pregunta. Esta tamén é difícil e aquí tedes vos que mollar. Cal é a vosa canción favorita? Non vale dicir dos vosos propios grupos porque vos conozco. A vosa canción favorita dentro da música de Muros? Cal é a canción referente para vos? Pof. Que dixeres, isto eu levo no corazón grabado a peito, a lume. Nuria, Furia e Lujuria. Dentro da música de Muros. É o Impotencia de Trapos, tío. Dalle aí. Temazo, É o Buenos Días Conciencia. Di unha de Trapos, joder. Eu que diría, estás iba a dicir unha de Trapos tamén, pero do disco de Idiocracia, o que non sei, moi van a caras. Putos bellos, de John Happy Driver. E non hai un, hai a jodelos. Eu sou moi fan de espectáculo de Terbutalina, tío. Palo. De feito, estamos armando aí algo con eso. Moi top, tío. Si, hai un pequeno homenaje. Moi ben, e agora vamos facer a última pregunta que xa vai ser un pouco máis a dolor. Un por un, ou entre todos incluso. A quen votaríades do grupo? Chema. Si tuveres que votar a alguén, a quen largaríades Chema. primeiro? Half ríe ese tío. Chema. Chema. Porque Gal vai dicir o mismo. Pero si marchou, desfaise todo, entón. Sí. Eu, O No, a Antón. verdade é tamén. que ahora para coñas. Eu creo que non Ti votaría votaba a min, xa verás como che vai. Non votaría a nadie. Que va, agora. non votaría nadie ahora mismo, nin de coña. e se por algún casual tuveres que fichar a alguén, a quen ficharíades? A un pianista. Habráis que nos Habráis de ter Butalina, non? Sí, non hai dúda. Tío. Bueno, estamos chegando un pouco ao final tamén do podcast e agora é o momento de que participe o público. Se queren facer algunha pregunta relacionado co que andamos falando, non sei se tedes algo que dicir por aí. Nuria, pregúntame algo, veña. Nuria vai preguntar que lle vamos a facer unha canción. No próximo disco. Non se anima ninguén? Dentro de outros 3 anos. Chao. O noso manager aí, Vai semana. Xa falamos despois da pasta. Xa falamos despois. Bueno, pois entón vamos facer a última pregunta que tamén creo que quere saber a todo o mundo é futuro de Lisdexia. Oscuro. A corto plazo bastante claro, A corto plazo. Pero a medio e largo plazo como vos vedes aquí a un par de corto plazo anos? tocar todo o que podamos. A idea que temos principalmente é Non perder o ritmo de compoñer, sabes? Non tardar outros 3 anos non volver a en estar sacar parados. algo de música. Antes estuvemos bastante parados, hasta o punto de casi deixalo. A clave é eso, ahora despois deberán sacar mínimo un single e intentar facer máis música e seguir. O sea, acaba aí unha continuidade de sacar música, que non este parado. Eu quero sacar un tema con gran amor. Sí, eso está... Sí. Eso está Que iba a ser Esclavos do baile, o do videoclip, iba a ser con Nuno.
por temas de timing, porque él sacaba disco e tal, non pudo ser. É máis porque é un Cristo, eso tamén influye un pouco. E máis aí xa hai discográficas por medio, hai que ter... No, pero non vai un pouco Nuno é salvaje, bastante punky, Sí, sí, Nuno sí, o que Ten pasa unha é que... discográfica, debería falar con eles e dixe sí, eu vou. Claro. Despois dixe que non vou. E despois Claro, o despois último dixe, día dixe non pode ir, tío, Claro. porque... Pero ao final escríbeche tamén a segunda estrofa, axúdache e tal. E dis ti, bueno, pues non veñas, grava a punto, sabes? E dime, no, pero molaba facer un tema desde o principio, os dous, tal. Pero, joder, Nuno ten temas con grupos que son A ver que dis. Purrela como a nós. puto asco, tío, sabes, rollo? Claro, a ver que dis, no, é verdad, tío. O sea, sí, futuro alcalde, por ejemplo. Claro que sí. Esa risa. Esa, sí. Ten un tema con futuro alcalde que decir, bueno, está bien, pero... manager. Respetamos a... Tan manager, a é Fer, futuro alcalde, tío. Tiña, manager. Como nós. O mismo. Joder, puta, esta Algún... A ver, ahora para despedirnos algún chascarrillo máis que teñas por aí que soltar ou... Graxa, graxa. Nada máis, a verdade que nada máis. Se queréis tocamos o último tema e vámonos a tomar por para culo. diante. Moitas gracias antes de nada, chicos, por vir aquí e darnos a vosa un aplauso música. para todos vos, Un aplauso por para todo o favor. mundo. Mauro, esta é a mellor canción do disco. Un aplauso para... Esta é a mellor canción do disco. Esta é a mellor canción do disco para ti, non? Pois antes de... Bueno, despois da delas, obviamente. Despois de Gallego. E esta canción tamén é delas, se queres decir. Estaban no estudio e dixemos, vamos a aproveitar todo o que podamos Para a adiante. meter aquí unhas voces tamén. Sí, sí, sí. Que ben Somos fixestes. explotadores de mierda, tío. Pois antes de que nos deades esta despedida con música, tamén quería pedir un aplauso de novo para a xente que organiza isto, para a xente do Choco, para músicos do Pobo, e gracias a todos vos por vir, por facer isto Para os que posible. consumen Navarra, un aplauso tamén, por favor. Recordade que hai que comprar rifas, Estrellas a un euro, colaborar e demais. consuman. E deixámosvos con Speedy Friend. Un aplauso, por favor. Yeah. Veña. Carolina Durante. Cada día que pasa menos ganas de nada. Xa me salen arrugas o perocho de canas. Os anos non perdonan, esto xa non ten gracia. Solo quero pensar no guapo que fui, tanto que elixei. Ahora miro espello e nin me quero ver. Non me quero ni levantar desa mierda, xa me cansei. Todos os días son igual. Non teño nada que perder, tampouco nada que ganar. Todos os días son igual. E ahora nin quero salir, xa debe de ser edad. Rodeado de nenos que me miran mal. Resacas de 2 días, xa non son un chaval. E solo quero pensar no guapo que fui, tanto que elixei. Ahora miro espello e nin me quero ver. Non me quero ni levantar desa mierda, xa me cansei. Todos os días son igual, son igual, son igual. Non teño nada que perder, tampouco nada que ganar. Todos os días son igual. Non me quero ni levantar desa mierda, xa me cansei. Todos os días son igual. Non teño nada que perder, tampouco nada que ganar. Todos os días son igual. Son igual, son igual. Gracias.
puta jungla, ya. Así, así, ah.